estancia precisa. Non hai testemunhas. Remata a película e marcho para a cama. Son unha sombra. Un dos nosos discos para cada un de vos. E dentro do Concello de Poio fame entrega deste agasallo para todos vos, do Centro Galego, para que teñades nas vosas dependencias un recordo de Poio. Muchísimas gracias.